Gracias, señor consejero. Réplica, señora Díaz. Moitas grazas, señor conselleiro. Quería incidir en algunha cuestión das que vostede formula. Sin lugar a dúbidas, o centro, o CAP da Coruña, vostede fala da licitación da demolición, que entendo que é moi urxente, pero vostede ten que comprender que a situación da outra parte do centro, na que chove, que é a parte nova, require de actuacións igualmente urxentes, señor conselleiro. Isto está así, é a parte nova, é dicir, vostede ten orzamento para isto e, dende logo, unha cuestión de cuidado. Nos parece moi ben que demuelan esa outra parte e, cando estea feito, daremoslle os parabéns de ser así, porque levamos pois 7 anos de goberno ao Partido Popular que non somos capaces de comprender porque non se fixo, pero creemos que o estado da parte nova, dende logo, as condicións non deben de ser estas. Tamén nos gustaría, señor conselleiro, que alguna das cuestións que non tivemos tempo de plantexar antes, pero que teñen que ver co recortes e co mala situación, por exemplo, os servizos de lavandería, supoño que o coñezo que está sucedendo na propia residencia de Oleiros, na que as condicións en verán son absolutamente insalubres, é dicir, se tivéramos unha denuncia ou se personaran ali a Inspección de Traballo por razóns de seguridade, de saúde, teríamos tamén problemas, son absolutamente insoportables, señor conselleiro, e ao mesmo tempo chove. O mesmo tamén as condicións nas que se traballa nesa lavandería e noutras, nas que se pode ver como, sin ningún tipo de precaución, señor conselleiro, tratándose de persoas que están algunha delas enfermas, pois están manipulando toda esa roupa, pois, insisto, en condicións difíciles. Por tanto, dende logo, nós sí que lle pedimos que se interese por estas cuestións porque son bastante severas. No que atinxen aos prazos dos materiais que sabíamos xa que se tiñan licitados, no que atinxe as camas e demais, bueno, pois imos tamén a facernos seguimento de como se van incorporando as mesmas, e o fundamental, como sabe, son os guindastres, sin lugar a dúbidas, para mellorar as condicións do persoal. Pero, se me permite, señor conselleiro, sí que nos gustaría que concretase cal vai a ser a secuencia de negociación. A nos nos satisface que vostede diga que ten vontade de negociar, pero como vai ser esa negociación, falando claro, cando sabemos que onte vostede falou de pasada das instruccións, pero mesmo que mañán van ter unha xuntanza para que fagan alegacións, e nos temos coñecemento de primeira man, están elas aquí, que non teñen o documento que precisan para facer esas alegacións por escrito. Nesto teño que dicir que é unha diferencia co que ten pasado no tempo anterior, porque no tempo anterior non negociaban, pero polo menos dábanlle por escrito as instruccións ou o plantexamento que facía daquela patronal respecto das súas quendas de traballo. Pois o que lle pedimos é que cumplen con esa obriga legal que entregar por escrito as súas condicións para que elas tamén por escrito, como se deben facer as cousas, podan facer todo tipo de alegacións. Coñecemos perfectamente que vostedes onte fixeron unha proposta, pero esa proposta é absolutamente indeterminada. Por tanto, o que queremos é garantías de máximos. Obvio é que a derogación da lei é o artigo 19, pero tamén, se non ser de máximos, que se cumplan cos dereitos de descanso fundamentais das traballadoras, é dicir, que non vivan o que están vivindo, porque son desiguais, señor conselleiro, e que traballan en festivos e non se lles compensa por esa razón. Insistimos, isto é un híbrido na administración pública, pero teñen dereitos exactamente igual que o resto de traballadores e de traballadoras. E tamén nos recortes, señor conselleiro. Faleille de cueiros, podía falar de alimentación e de outras cousas. Nos gustaría que se pronunciase sobre isto. Isto tamén é real, señor conselleiro. Non traemos aquí cousas que non estean contrastadas. E tamén que precise, se poden, as baixas, se vai ser certo que se cubran, porque o que lle dixen tamén de asistencia de unha única auxiliar que queda nunha planta con moitísimos residentes, bueno, pois non son as condicións, dende logo, exixibles para esta prestación de servicio. Pola nosa banda, nada máis, moitas grazas. Gracias, señora Díaz. Réplica.